Ola, son Aroa e hoxe vou facer un book trailer do libro Meigas, escrito por Esteban Folgar Brea. Xiana é unha rapaza de 16 anos que vai con Isabel, a súa titora, a facer unhas probas para ver se pode ser meiga. Cando chegan ao lugar, Xiana coñece as demais rapazas coas que se enfrentará nas probas, xa que só 2 desas 6 poderán converterse en meigas. Cando chega a hora, xa están todas listas e comezarán as 3 probas. A primeira proba consiste en saber identificar os beneficios das rochas que teñen diante delas e saber tamén responder rigurosamente as preguntas que as meigas maiores lles fagan a elas sobre estas pedras. Nesta primeira proba pasan todas as meigas, excepto unha que respondeu mal as preguntas. A segunda proba é máis complicada, xa que 2 das rapazas quedarán eliminadas. Consiste en lograr ver o que Milucha de Carballo proxecta ou non nas súas mentes e poder responder ao que ela pregunte. Para a terceira e última proba xa só quedan Cristina, Laura e Xiana. O que terán que facer será elaborar unha apócema con unha serie de herbas para poder curar a un can. E a primeira que o consiga pasará a ser meiga. A primeira en logralo é Cristina, e despois, por falta dun segundo, Laura, polo que Xiana queda fora do grupo e terá que esperar outros 3 anos para poder volver presentarse ás probas. Xiana, moi triste por non ser meiga, vai a dar un paseo soa, despois de felicitar as súas compañeiras. Pero Pepiña, unha antiga amiga de Mercedes, a avoa de Xiana, vai a vela e pídelle que quede ata antes do aquelarre, xa que é a hora na que debería marchar. Xiana acepta, pero cando chega a hora de que teña que marchar, Pepiña anuncia algo moi importante. Ela renuncia ao seu posto de meiga e cédello a Xiana. Ao final de todo, as 3 novas meigas serán Xiana, Cristina e Laura. Despois de pasar 2 días entre o grupo de meigas, terán que aprender a voar coa súa propia vasoira. Cando xa dominan a vasoira, sí que empezará de verdade a súa misión. O primeiro que terán que facer para a súa misión será ir con Isabel e con outra meiga maior á Biblioteca da Maxia, situada en Santiago de Compostela. Nela teñen que atopar información sobre diaños, xa que outra meiga informou de que había outro diaño facendo estragos por Galicia. O obxectivo das meigas é poder atopar información sobre o tipo de diaño que é, como atopalo e como capturalo para así que non poida causar máis estragos. Dende que atopan a información sobre o diaño e ata que o capturan pasan unha chea de cousas e, ao final descubrirase quen e por que se invocou o diaño. Se o queres saber, podes descubrilo ti mesmo. O autor naceu en Madrid o 18 de maio de 1978. Esteban Folgar Brea é licenciado en Filoloxía Hispánica, Románicas, Xornalismo e Comunicación Audiovisual. A súa primeira novela foi Meigas. Despois tamén escribiu El misterio en las novelas cortas de Valle Inclán e tamén Las silvas de Lope de Vega. O libro pareceume moi intrigante e interesante e, en xeral, gustoume moito. Recoméndollo a aquelas persoas que lles gusten as novelas relacionadas coa maxia. A miña persoaxe preferida foi Pepiña, xa que se ela non renunciase ao seu posto de meiga, Xiana non podería selo. Paréceme que é unha muller moi bondadosa, simpática e cariñosa. Iso é todo. Adeus!